Ola, hoxe imos facer un rollo de carne frío. E os ingredientes, vádelos a ver. Medio kilo de carne de terneira. Vamos a adobala un pouquiño. 200 gramos de jamón cocido. Podemos coller unha loncha gorda e despois picala, porque a vamos mesturar ca carne. 200 gramos de bacon, cortado finiño, xa lle quitamos a codea que trae por fora. Medio kilo de peitugas de polo, que xa as temos aquí tamén adobadas, con allo, perexil e un pouquiño de sal. E 2 ovos cocidos. Estes son os ingredientes. Imos aló. O primeiro que imos facer é mesturar o xamón cocido ca carne. Vamos a metelo todo nun bol e mesturar as dúas cousas. Imos forrar un molde de plum cake con as tiras de bacon. E para elo imos facer así, unha por unha, para despois cerralo. As peitugas, eu xa lle dixen que mas cortaran de maneira que puxera eu a limitación, vale? Entón vamos a poñer a peituga enteira para despois poder pechala. Aí está. Unha peituga. Vamos a forrar todo. Queda todo forradiño. Aquí. Vedes como queda? Xa todo tapizando o fondo do molde encima do bacon, e con este que nos sobrou, ahora vamos a picalo en trociños para botarlo despois. Ahora xa imos meter a carne picadiña. Vamos a metela. Os trociños que quedaron de peituga. Vamos a poñela por aquí. O allo e os ovos que xa temos cocidos, ímolos meter polo medio. Facemos un buratiño e aí están. Un aquí e outro aquí. Bueno, unha vez que están, vamos a pechar primeiro. Bueno, ahora vai ao forno. Aquí vémolo a fritar a 150 grados e vamos a telo aquí 45 minutos. No medio, e aquí vai. E agora o que temos que facer é poñerlle peso encima. Esperar ata que enfríe. Imos de poñer papel vegetal, unha tábua e sempre hai que poñer aquí porque sae o líquido todo.
a grasa. E imos poñer isto que peso. Bueno, xa estivo 5 horas con un peso grande enriba, e saliu un pouco de líquido, e agora, tal como está, metémolo na nevera e queda aquí hasta que enfríe ou hasta que vayamos a comer, que neste caso é mañá, vale? Veña, ata mañá que o imos degustar. Bueno, estivo toda a noite na nevera. Vamos a sacar xa o rollo de carne, tapámoslo con un albal que tiñamos, e agora aquí está, sequiño. Imos de meter por aquí, por si acaso quedou un pouquiño pegado, e ímolo desmontar.